Apoio masivo dos afiliados do Partido Popular de Pontevedra á candidatura do seu actual secretario xeral a presidir a formación a nivel provincial. Este mediodía, Luís López presentou 2.363 avais, cifra moi lonxe do mínimo de 75 apoios necesarios para ser candidato. Entendo esta cifra de avais como un éxito colectivo, é dicir, un éxito do proxecto do Partido Popular na provincia. E como cabeza visible do mesmo, pois sinto, lóxicamente, unha responsabilidade enorme, donde aquí, bueno, pois, a responsabilidade é con esas 61 agrupacións locais de toda a provincia e tamén cos militantes todos. Os avais terán que ser agora revisados pola Comisión Organizadora do Congreso, que terá que confirmar a súa proclamación como candidato. Despois López comezará unha campaña electoral interna entre o 22 e o 29 de xuño. Eu que quero trasladarlle a todos os militantes, as simpatizantes, pois a miña visión do partido, o meu proxecto continuador para a provincia, algúns matices lóxicos que quero introducir. O delegado da Xunta en Pontevedra fixo fincapé no peso que as agrupacións locais terán no seu proxecto. A elas ofreceulles apoio e reclamoulles traballo, pensando nas eleccións municipais do 2023. Voulles dar absolutamente toda a dedicación posible ao máximo apoio, pero recíprocamente tamén lles vou a pedir unha cousa, especialmente de cara ás eleccións municipais. Voulles a pedir un traballo incansable, traballo de estar coa xente, cos veciños, para escoitalos, atendelos, entendelos e axudalos. Xa digo, é o único que quero. López tamén asegurou que xa ten na cabeza moitos dos nomes que formarán o equipo que presentará no Congreso Provincial do 9 de xullo. O equipo de Alfonso Rueda, do que eu era secretario xeral, pois é o meu, considero como o meu equipo, e neste sentido, pois teño que decir que vou abogar pola continuidade, aínda que, repito, aí vai haber algúns matices. Así as cousas, non quixo adiantar nin eses nomes nin as novidades que vai introducir nos seus plans para dirixir o Partido Popular de Pontevedra.